Unha das cousas que me chama a atención ao pasear por Tokio, e imagino que será común no resto de Xapón, é que está cheo de máquinas como estas, máquinas expendedoras normalmente de bebidas, pero hai demais cousas, e que están no medio da rúa, que é unha diferencia co mundo occidental, digamos, porque nós temos máquinas pois nalgúnas estacións, nalgúns edificios públicos, pero aquí están pois a veces nun aparcamento, a veces simplemente, como neste caso, vou alonxar un pouco para que se vexa, estamos ao lado do templo e non hai nada aquí, e o templo está cara lá, e bueno, aquí te podes tomar pois desde un café, todo isto son cafés, estos deben ser, sí, son tés, diferentes tipos de tés, de diferentes sabores, diferentes clases, auga do Monte Fuji temos aquí, aquí outro tipo de augas. Estas son todas frías, porque ao parecer, isto non o comprobei, cando a cor é azul son bebidas frías e se houbera azuis e vermellas habería das dúas clases. Os prezos son moi asequibles. Realmente aquí, por exemplo, vemos que todas son 150, hai algunha de 100, 150 é aproximadamente 1 euro. Entón, estas valen menos, pois 1 euro por, isto debe ser casi medio litro, 460 mililitros de bebida. Outra cousa interesante é que podemos pagar con tarxeta de crédito, pero tamén podemos pagar coa tarxeta do tren que ensinei outro día. Aquí metemos cartos e podemos usala en varias tendas e neste tipo de máquinas está admitida. Entón vou ver se compro un té de cebada, que ainda non o probei. Probei varios tipos de tés o outro día, vamos a probar este, costa 130. Entón acerco a pasmo. Non vai. Choice. Oh, choice first. Okay. This? Okay. And now? Second. Yeah. Okay. Arigato. Aquí me ha sido policía. Estaba facendo na orden incorrecta. E aquí teño xa o meu té e vamos a ver que tal está, seguro que ben. Non ten azúcar, non ten cafeína. A maioría de tés destes que se venden aquí non teñen nin azúcar nin nada, o sea, realmente saben a té, o cal está moi ben e se diferencia moito do mundo occidental e das bebidas que nos metemos.